Está na cadea e non sei o que facer para sacalo dali. Podemos yo preguntar ao xuiz. Xa, home, pregunta yo, tía, a min dame vergonza. Hai outras maneiras de tratar estes temas. Ui, perijo, está chano pensando. Pois sí, xa non está pensando e vai vos sorprender, mira. Ai, perdoa que non o crea. Non o crees? Pois espera, verás. Ladislau, que lle vai pasar a Curraso? Que vai ir ao cárcere, Fito. Vai ir ao cárcere. Eu non podo facer nada, sabes? Eu son un inútil. O único que quero é que organices ti a descarga. Tes un comprador? Teño, fixen as chamadas, pero... Iso ti, mellor que non saibas nada, non é? Como? Se eu non sei quen é o comprador, non hai trato, vale? E máis tamén non me importa o que pense Petróleo, é máis Ladislao, é máis Manjo, é máis... Pero non me importa moito porque eu xa sei o que pensan eses. Porque eses están comigo. Quen carallo é este? Non querías coñecer o comprador? Aí telo, comprador. Creo que imos facer negocios. Eso parece. Pero que conste que o fago porque estás preso, Nada máis. Xa o sei, mira, xa o sei. Aí tes. 60 millóns de pesetas en dólares. Se queres, podes contalos. Non fai falta. Fíome de ti. Pero van cambiar os plans. Ei! Quieto aí. Ti, pasa aí. Ei. Eu levo o maletín, E vos quedades co fardo ese no medio do mar. Falamos, Carneiro. Non temos nada que falar. Falamos. Nada que Señor falar. xuiz. ¡Trae a boca! ¡20%! ¡Toma! Valío como unha confesión isto. Sí. Ademais, cun xuiz como testemunha. Podo asegurar que este está metido nunha boa. Evaristo? Evaristo é inocente. Sempre o foi. Pitusa. Igual chegou a hora de cambiar de vida. A niña, haberá que pecharse pola mañá, non? Ei, xente, un momentiño. Queredes bailar algún? Pois daquela para de tocar terá sido, sí. É que fixen eu. Deixo agora, home, deixame tomar o café tranquila, sí? Tarasidiño, tache medrando a cabeza. Que a preocupación que tes pola transformación da peseta en euro, Sí, o euro é máis lo celta. É máis. E ti que? Faltache currar, meu home, non te safas, Currás que fajo que queira, que andar polo mundo adiante, que ande. Xa, pero desde que marchou meu home non vales para nada. Non é por currar só, é que esta noite non pejín ollo. Soños eróticos, non? Tiven eu un outro día, conticho, con Cabulo, con Sandra Bulo. Con Sandra Bulo, non? Sandra Bulo. Bulo, mira, non? Bulos. Con razón te chamaba a ti Petrolas. O Evaristo. Non, non, é que non... Na casa desde o accidente de Paula non se para, chico. Isto levei. E onde caiu aquí? Está zumbada todo o día. Esa rapaz está zumbada todo o día. Dalle ben, por ecoloxista, que pintaba naquelas rochas? Alá. Agora que, claro, tráeme auga, tráeme as zapatillas, tráeme un mozo, xa se lle parece. Claro, E o peor non é iso, O peor non é iso. O peor é, vaya, é non ter a currás para yo contar todo pola mañá, Deixa curras en paz, sí. Anda. Veño, anímateme, que ele tamén está a extrañar. Aló, xa estou vendo. De bar en bar, por aí diante, che como unha mona, rodeado de guapas todas, feito unha merda polo seu amigo Ladislao. Tan simpático, tía, pero que menos que mandase un email, un chat, xa non dixo máis. Eso, un chat, pon outro chat aquí. Estaba visto. Tiña que arrancar porque a vida dele non era vida aquí, Mira que me dá un Pepe de correo, mira. De currás! De correo! De currás! Ha de ser un dibuixo que se non sabe escribir. Esti moi ancho, Francisco, non? E ti en caligrafía na escola que cero. Teso nada que sei todos os ríos de Europa, Atendede que isto ten mérito, Atendede que isto ten mérito de vez. Bar, petróleo e parroquia. É parroquia toda, Porto Sás, Galicia. Un viño para os de correos, se chegou isto e que gañan o pago os tipos. Déixame abrir. Couto Junior, canto me das, que teu pai é rico. Deixa ya, papi. Che, lindiña, pon bar, petróleo. Se pon bar, petróleo, quen a ten que abrir? Ai, Quen a ten que abrir, ser, viñiña? Quen vai ser? A que manda no bar.
Toma. É lá o que estou dizendo. Gracias, Belinda. Que estou dizendo. Anda aquí. É súa, seguro, Ai, ala vai. Queridos amigos e máis inimigos tamén, Paco, isto vai por ti. Déxame en paz. Cogache, que currase moito. De que va aquí? Sand. Saúde. De saúde, ben. Desestabilizado. E polo demais, máis nada que pon aquí. Ata pronto. Ata pronto, Pois sí que conta moito. E que máis queres que conte? Abondo fixo escribindo algo. E xa non contaba con ter noticias dele, Eu sí, prometiu que escribía. Xa é bastante para ser currás. Pero non di como está, que tal que fai. A ver, déxame a ver. Mira, aquí está. De saúde ben. Con V. E de traballo mal. Vaya, que traballo máis da conta. Mira, ten traballo e non está enfermo. Que máis queres saber, chico? E terá moza, la dice. Moza? Terá moza? Non, moza non. Pero nótaselle un aquel de que está justo, chaval, de que está así como a... Sí, como se non extrañase nada de aquí, a que non? Como a se levara lá todavía rompendo os collos a xente, non sabes? Sí, a que ben mirado, pues, que vai a extrañar de aquí. Ai, eu non podo vivir lonxe de Porto Sás. Gracias. Dixen lonxe de Porto Sás, non de ti. Creo que soportaría moito mellor. Pois eu sí, en Nova York ou en Los Ángeles, que debe haber unha lei ali, ou en Miami, como Julio Iglesias. Eu, se un día marcho de aquí, non penso botar nada de menos, xa o digo. Veña, Ladislao, que te estás poñendo demasiado serio para ser pola mañán. Non é serio, muller, é que eu que sei. Vou dar unha volta. Belinda, aí che queda, sí? Adeus, Ríos, adeus, Fontes. Que? Cando ven Evaristo? Evaristo, non sei cando nos veremos. Chao. Toma xa, ratarasido, toma. E que queredes que faga? A ver, primeiro márchame María. Despois, a Pauliña ten un accidente. Isto eu só non dou feito. Ai, ti non darás, pero eu tiño sogra a comer. Unha horiña, muller, teño que ir ao consello, teño unha urxencia. Sí, claro, o consello. Mira ti que cousa. Polo de agora, sexo sen da alcaldesa. Sí, muller, sí, pero primeiro é o primeiro. Vaya, que é máis importante a túa comida que as cousas do consello, que son de todos. Muller, Celia, non me compares. Celia, isto hai que amañalo. Non hai outro súper. A ver, a quen poño? Coñecedes vos alguén que queira vir traballar ao único? Seguro que hai moita xente que quere. Claro, xo sei, pero non me vale calquera. Porque, mira, teño que deixar as chaves. Ten que andar cos cartos. Ten que ser unha persoa de moita confianza. Sabes onde podías buscar? E onde? No consello. Dis que hai moita xente que non pega pau. Si cadra, algún quere traballar. Sí, muller, sí. Vai buscarte alguén de confianza entre os políticos. Era che boa. Dalle. Papi, marcharon todos. Ela, sen pagar. Ela non sabes o refrán ti como é? Non. É falar de Evaristo e non pagar nen Cristo. Ela. Ei, Sistiño, que? Tela chiquita paja, veña. Gracias, petróleo. Ela, Ai, que generoso. así son eu, un feixe de virtudes. Non, biquiño. Non, teño que ir ao super xa. Non queda nada no almacén. Así, primeiro botamos uns foguetes. Non, teño que ir ao veña. super. Dame cartos. Os que teñes son para min, collos da caixa. Ok. A ver o que colles, Hasta logo. E non tardes meu xílgaro. Xílgaro.
Sí, jero, pero non é por ti, estate tranquilín. Ai, dades noxo. A muller remexendo nos cartos, na caixa dos cartos, a quen se lle conte. Sí, quen che dera ti que che remexera unha muller ainda que só fora nos cartos? A miña Concha ben sabe que manda na casa, Na tua casa goberna a Concha, sabe o Concha, sabe todo por tosás. Mira, as veces... Miña, que? As veces que? Mande que mande, eu polo menos non teño esa cara de parvo. Que cara de parvo? Sí, de parvo e máis de marajota. Pero non te miraches no espello, Ai, onde vai aquel petróleo que era o terror das festas, As festas. Festas eran jatadas de rapaz, Tarsido, jatadas de rapaz. Non o dijas dúas veces, era o que che faltaba. Era o que me faltaba para que, meu home? Para ter o inferno completo, xa te a muller, xa lle deixa remexer nos cartos. Agora falta que a empreñes e logo veña a morrer en vida. Sí que rapaz. Non fales deles que son o peoriño do mundo. Rapaz. Tarsido está... O mellor... Mira ti, home, o mellor esta conversa ímola recordar dentro de 20 anos. Quítate. Quedasme no bar, 5 minutiños, que teño que ser. Quedas co bar, pero atornillado o banco, Tranquilo. Tranquiliño, xa sabes como morri, te arma dele, 5 minutiños, non pases para dentro. Ata logo, Tarrasido. Ata logo, merda, hai que pagar a chiquita. Invitóme petróleo. Nin petróleo, nin chapapote, nin jalipote, nin pizza. Aquí... Pero él dixo que... Queres discutir? Por si queres discutimos, Víchesme a min de pé, Non. Pois pagando, Ata logo. Son 200, subiu a vida, mijo. Arre, carallo, Tarrasido. Toma, caíme un pouco. Gracias. Viches o que me mandou Chano? O roxo, mira que ben está aquí. Xa sabes que marchou para Santiago, non? Sí. Mira ti, é aquí con Ana. Pois a mellor non ven máis. Creo que lle van facer un contrato no xornal e todo. Mira que ben, así non che rompa a cabeza. Non, muller, alégrome por él, que é espelido, mira. Ai, pois, o rapaz novo, Brais... O de Lucinda? Sí, creo que lle dá moi ben. Home, é novo, ten que aprender, pero... A ver que tal, empeza mañán. Sí. Mira que ben. Oye. E a ti que che pasa? A mí nada. É por currar. Non é por currar, non empeces ti tamén. Non, home. Bueno, un pouco sí. Pero non, o problema non é currar, Paula. Entendes? O problema son eu, mira para min. Xa, que? Que fajo nesta vida? Que pinto aquí? Que fajo eu? Ladislao, non me empeces ti agora con esas, Papá, os negocios, petróleo, bar, que teño eu? E o basar? O basar era negocio cando estaba Evaristo. Agora non entra unha rata, hoxe nin o abrín. Pois moi mal feito, Deberías abrir e deixar de laiarte. Non che vai tan mal. Tes un negocio, tes amigos e tes unha familia. Sí, unha familia. Ti máis papá. Mira que Que familia. pasa, non te chega ou que? Sí, ti sí. Pero o vello que? Cando confiou en min o vello? Queres me dicir? Tiño o basar aberto porque vendía Evaristo. Agora que non hai quen venda... Nada deso, non dijas parvadas. O basar, montáchelo ti. É un bo negocio. Pero faltalle unha cousa. A lencería, que... Lencería, non, que o abras, parvo. Ti crees? Pois claro, ademais todo o mundo sabe que é un bo negocio. E ti poderías vender moito se quixeras, Pero aí sentado non vas facer nada. É que... Bueno, eu te razón, eu que sei. Pois claro. Vale. Toma, collí. Vouche dicir unha cousa. Ese basar vai ser un negocio con Evaristo ou sen Evaristo, xa verás, Van saber quen é Ladislao Couto, van saber. Aló? Pois, moitas gracias, Paula. De nada, Ladislao, de iso estamos as irmáns. Tranquilas, intentarei buscar unha solución e agora teño que marchar. Teño xente esperando ali e vou chegar tarde. Todos os políticos son iguais. Ai, pero que terá que ver a política con isto? Todo.
Primeiro pedídelo voto e despois mirade só por vos. Pois mira, se só mirase por min, quedaba aquí quitando os cartos a todas. Eu gaño máis co súper que no Consello, porque ali o único... Boas, que pasa, está pechado? Sí, está fechado. Teño que marchar porque teño moito que facer e vou chegar tarde. Non pode pechar o único, chica, é como se eu pecho petróleo. Dalle, claro que podo, non teño máis remedio. A ver, coñecedes alguén que queira vir traballar para o súper? Ti, Belinda, que tanto falas, coñeces alguén? Agora mesmo non, pero se non ten ninguén, hai que buscalo. Pois xa o fixen, non me parece. Mira, pois xa chegou un anuncio na radio, por exemplo. Na radio? Claro. Non pensaras, claro. Como tens tanto no que pensar? Pois mira, sí que pensara na radio. Agora mesmo vou poñer o anuncio. Así que, se me desculpades, marcho. Miseria, que tendes unha manifestación polos presos, Que non? pecharon o único. Pecharon o único. Podo falar unha cousa contigo, eh? Sí. Pero unha cousa fundamental, eh? Fundamental é o sal, que estamos sen sal, chico. O sal, tanto ten o sal. Comeréis el sal toda a vida, mira todo o salite que temos aquí en Porto Sás. Teño Seguro que vas comer sen sal, ti? Sí, Ah, pois debe ser importante. sí que vai. É que? Damos unha voltiña polo Porto. Damos. Que tal? Que? Hola, Pitusa. Está Carlos? Sí, queres que lle diga que estás aquí? Xa vou eu. Pois entra, está só. Oi, está de boas? O xuiz? Sí. É que lle quería pedir unha cousa. Non será nada ilegal. Ai, non, muller. É unha cousiña sen importancia. Pois agora que o penso, creo que sí. Que sí, que? Que estaba de vos, entrou sorrindo, estivamos falando un anaquiño. Eu que sei, hoxe está tranquilo. Sí, tranquilo. Bonito peteado, Pitusa, teño que marchar un anaco. Colla as chamadas que faga, as chamadas que cheguen. Carlos, mira, que quería falar É contigo. que agora mesmo non podo, Elena. Falamos despois, Media horiña, Pitusa. Ata logo. Pois menos mal que está tranquilo. Sí. Tes ben o pelo así. Que pasa aquí, papá? Nada. O que tiña que pasar xa pasou. Que facemos? E o que é máis importante, non volverá a pasar. Pero, que... Sabes que é isto? Papéis? É a prova definitiva de que és un inútil. Estou farto, Ladislau, farto. Pero non entendo nada. Este local cústame cartos. Cada día que abres, perdo cartos. Así que hoxe tomei unha decisión. Fechamos e vendemos. Así eu non perdo cartos e ti non perdes tempo. Ademais... Ademais que? Desde que marchou Currás... Ah, claro, é por eso, non? Claro, eu non conto, non? É unha maneira de velo, Ladislau. Mira, fillo, hai un momento na vida en que hai que tomar decisións. E se ti non as tomas, teño que facelo eu. Xa, claro. E a primeira decisión é deixar o teu fillo sen o seu medio de vida, mira que ben. Desde logo, non podo pasar toda a vida pagándoche, non? Ademais, xa o dixo o teu avó, ou espertas, ou emigras, así que xa sabes. Que, amigo, vai non ser isto teu, non? É meu, que pasa, é meu. Quérelo, quere a casadora tamén, leva, home. Leva. Vale. Se fora fillo del, carai. Comprando, estás todo o día comprando. Corre. Aí está todo, chico. Aquí. Estamos ben, aquí. Sí. Vai, estamos ben nós, verdade? Sí, supoña que sí. É que prácticamente non sei como empezar, A ver, papi, que non teño todo o día, veña. Non, o que pasa é que hoxe eu decateime de que... De que me tes escollido todo, de que estou moi enamorado de ti, de que me pescache. Sí, Ai, sempre fuche un pouco lento, non tanto, pero... Vai, o que... Serio, o que che quero... A ver, que me queres dicir? Que máis eu debíamos... Non sei, que eu estaría disposto, non é a palabra, que estaría... A ver, papi... Que estaría feliz e orgulloso, moi feliz e moi orgulloso se ti e máis eu decidíramos... Que? Se decidíramos ter un fillo, ti e máis eu, que é o que máis quero no mundo, ter un fillo contigo é... Claro que sí, papi. Non sei, un fillo, unha filla... É unha idea maravillosa. De verdade.
Pois ti tranquilo, tío, que isto en 2 días te lo controlado. Non sei, eu poñoche moi nervioso. Tanto retello, non sei como se vai ser este conto. Pois, Brais, aquí todos empezamos igual. Ademais, non falaches con Paula. Falei, pero... animoume moito, dixo que me ia escoitar todos os días. Pois empezas mañá. Non sei, de todos os xeitos, moitas gracias. Non vas tes quedar que non te estou facendo ningún favor. Veña, ata logo, mija. Ata mañá. Adeus. Hola, que tal? Alcaldesa. Hola, miña tía. Hola, nena. Como estás? Que? Facendo visita de control polos medios afíns ao poder? Déixate de lerias, Ana. Quero poñer un anuncio. Ajá, a ver. Toma. Encargado de supermercado. Horario flexible. Buscamos unha persoa responsable con experiencia. Ofrecemos un posto tranquilo, contrato indefinido. O inferno debe ser algo así. Que dis o inferno? Encargado do teu supermercado. Iso é unha sentencia de morte por aburrimento, tía. Eu preferiría estar no paro. Claro que dis, que vicio. Ademais, xa sabe lo que pagas. Un bo soldo. Muller non é unha millonada, pero xa sabes... tía, non me expliques os problemas dos capitalistas. Eu non sou unha capitalista. Non, tía, és comunista desde pequeniña. Non me fai gracia ningún esa broma. Mas non sei por que te tes que meter comigo sempre. Veña, trae aquí, anda. Pero non queres emitir. Esperarei que veña Paula. Hai cousas que prefiro que faga a directora da emisora. Esta foi a última entrega da única diversión que nos queda en Portozás. Queimar a alcaldesa. Oye, niña, xa que queremos ter un fillo, xa teño 35, se queremos ter o canto antes, haberá que encargar o canto antes, non? Bueno, as cousas con presa non sempre saben ben, Podemos coller a mañán libre e ir dormir un pouco, Bueno, non comprei o sal, non fixen a compra. Ai, mira, quen quedou no bar? Quen quedou no bar? Mangui. Sixto. Non sería Fito, non? É un peladito. Non, Fito non, Papi, non quedaría o que estou pensando. Non, é que... Non quedaría trasido? Quedou trasido, pero é que eu atende, eu tolo. puxeme a pensar no Que rapaz. pensar, ni que pensar? Como vas a ser un pai con esta cabeza que tes? Anda, Pero xo vi vaite todo- para bar, pero vaite non- para bar, quedamos pero- en bar, papito. pero por que te- Vai ao bar, por favor. Ay, papi, estás tolo, totalmente tolo. No, sí, por No ti, puedes- por ti, Ay, todo sí. por ti. Estás irresponsable, Todo total. por ti, todo por ti. Un fillo hai que terlo con responsabilidade. Marcha. Outro. No. Outro! Marcha. Tira para. Quen che queda a ti? Non sei. Amigos paisanos e romanos, aquí está o champaña asturiano. A canto dicides que vai o vaso? Ti, catrollos. Porque subiu o preso. Se o veño subía 20 pesos non había subido o champaña. Está descajando por fora, porque esta volta baja a casa. Está feito con masán e ten que ser moi san. O caso ten saúde. Con que pagastes polo viño. Xa cañei o día, total, isto paga o petróleo. Hola. Hola, estábate buscando. Ai, non me diga máis. O bar. Que fixo Tarasido? Non é iso. Home, pasei por ali para falar contigo e a verdade, extrañoume un pouco ver tanta xente bébeda destas horas, Vamos non? matar a Petróleo e a Tarasido.
Verás, é que quería falarche de outra cousa e creo que é importante. Pois ti dirás. Pois esta mañá chamoume un amigo que traballa na Fiscalía da Audiencia Provincial e queren falar contigo. Comigo? Eu non teño ninguna conta pendente ca xustiza. Non, muller, non é iso. Polo visto vai comezar o xuizo contra unha banda que se dedica a traficar con mulleres. Xa sabes, trainas do Caribe con promesas de... Sei non. Dinlles que van ter un traballo fixo e cando chegan acá teñen que prostituirse. Pois alégrome que colleran a ese malnacidos. Eu tamén. Pero agora temos que os encerrar. E para iso necesitan a túa axuda. A miña axuda? Que teño que facer eu? Verás, ti é a única persoa que queda en Galicia das que traballaron no 97 nun club da raia portuguesa. Ai, non. Escoita, Belinda... Non, señor juiz. Eu non quero saber nada deso. Eso xa non forma parte da miña vida. Don Arturo? Sí. Teño adiante. Falando co xuiz. Sí, claro. Non se preocupe. Sí. Por suposto que falarei con ela. Sí. Ok. Pero pouco. E non só falarei. De algún xeito fixeron desaparecer todas as mulleres que traballaban para eles naquel ano. Ti é a única que queda. Tes que declarar, Belinda. Tes que axudar a xustiza a deter toda esa xente. Mire, o primeiro martes de cada mes, lembrome ben, chegaba un tráiler. Abrían as portas de atrás e despois de sacar 200 ou 300 caixas de cervexas, aparecían elas. Traíanas en camión. Sí. A veces eran máis de 10. Chegaban mareadas, non sabían nin onde estaban. E mire que eu non quero falar desto. Non quero nin lembrar nin nada. Tranquila, Belinda. Xa falaremos. Non falaremos. E sobre todo vostede. Non quero que fale desto con ninguén. Sobre todo con Petróleo. Non o pensaba facer. Vale, prométocho, pero agora deberás pensar en que... É que para vostede é moi fácil. Testificar e punto. Pero para min é meterme outra vez nesta merda. E non quero, entende? Non quero. Mira, Belinda, chegado o caso, poden obrigarte a declarar. Obrigarme? Ai, o colmo. Mire, déxeme en paz, por favor, sí? Déxeme en paz. Hola, Carlos. Hola, Elena, que tal? É que quería falar contigo. Pois ti dirás. Mira, é que teño un problema. E quería que me botases unha man. Botarche unha man? Sí, unha man. Non. Sí, claro, hai que botarlle unha man. O primeiro é asegurarlle que non lle vai pasar nada. E pa ti que dis, home? Agora non, Elena, agora non podo. Xa falaremos. Ata logo. Petróleo, xurocho. Eu non fun, eu non sei que pasou. Veñeron os listas de Colmelle e montaron aquí un collón, porque eu estive... Eu tiña que comprar a bomba atómica e gastala aquí en Porto Sás. Vasme pagar a sidra toda. Vasme pagar a sidra toda. Eu que sabía, pensei que era champaña do malo. Que sabía, se non fora porque... Me cajo nas columnas do firmamento. Se non fora porque fuches ti que me deu a idea. A idea de que? A idea, punto. Ti non tens que saber máis nada. Teño que saber, se eu che dei a idea, tesme que pagar. As ideas páganse. As ideas páganse en América. Aquí ainda non se pagan. Ainda te lo peito ti de pedirme cartos a min con esta desfeita. Cartos non, un par de chiquitos. Vouche ter que fumear. Unha caña. Vouche ter que fumear. Mira quen ven aí. Non miro nada. Mira o que... Levanta. Mira o que fixo esta mona. Mira o que fixo esta mona. Vas coller o brus. Pare xa, doeme a cabeza. Vas coller o brus e vas limparte desto como a patena, Como a patena. Queres unha aspirininha? Non, quero que me deixen en paz 5 minutos. Deixa, Villa! Mercáchelo sal. 5 minutos, sí. Ei, era unha broma. Vaya, o Xilja non volviu ese corvo, A culpa toda
A culpa toda tela ti. É máis o carallo do sol. Que sal? Collo, Bruce! Collo, Bruce, fai algo, veña! Axudo-che a recoller. Axuda, meu! Oi, que carallo! Collo, Bruce, está no almacén! Sí, señor do almacén. Pola vida, pasa polo almacén, ó! Non podo creer que che fixera eso, eh? Xa te o dixen. Agora sí que xa non teño nada. Teño que falar con el. Non podemos permitir que faga o que lle pete. Mira que vendelo basar. Era del, non? Non, non era del, non. Era da familia, de todos. Xa falarei con el tan pronto chegue, xa. Grasiñas, Paula. Son 5.000. Agora non teño descambiado. Non, en serio, justa meter un irmán como a ti. Pois logo seguro que non che importa traerme unha laranxiña, verdade? Non podes ir ti traes unhas galletas que teño Sí, fame. non? Polas escaleiras. Vale, vou eu. Ai. Non prefires uno? Non, unha laranxa. Guapa. Gracias, Ladis. Que tes? Nada. Se polo sal arranco agora mesmo para Santiago e traeche todo canto sale no mundo. No, no me pasa nada, papi. Non me pasa nada, papi. Por la mañana estábamos os dous contentos como a dous cucos. Agora non me pasa nada, papi. Non entendo o que queres que che diga. No hay nada que entender. Descansa. Ay, mira, que estou preocupada, estou nerviosa polo do fillo, entendes? Se non queres ter o fillo, podemos esperar, lindiña, podemos esperar. No, non é eso. Logo que é? Ai, non sei, papi, non sei. Cousa de mamás. Sí. Falamos mañá. Vamos dormir. Veña. É que teño moito sono. Boas noites. Boas noites. Abrada, pesuñó. Moito les ti hoxe. E anda a ver se compra un cochiño na moto chave, non é? Ti. Viña. Para que? Marchamos ou quedamos? Espera 5 minutiños a que veña lindiño, se te dixe. Pero xa falarás con ela cando veñamos de volta, home. Tes tempo a voto. E quen atende o baroaire, che? Mal, non ten ningún, que? Que? Non me fagas falar, non me fagas... Ti sabes onte o tarecido que montou aquí? Ai, algo que me tinlle co Bruce, ali ca sidra, como unha lona, che. Unha lona está... Ei! Como estás? Ben, Dormiches? sí. É que onte estaba un pouco nerviosa. Lindiña. Eu non quero que esteas así, entendes? Que esteas preocupada por algo que ainda non temos, entendes? Que esquece o todo. Tens razón, sí, sí. Ok? Contenta? Contenta. Un biquiño? Outro biquiño? Tanto bico, tanto bico. Eu tamén quero bico, esa man non lle pido a ninguén, veña. Vamos que marchamos. Veña. Vémonos. Ale, talagueño. Moi boas, Belinda. Que faste aquí? Teño que falar contigo. Podemos falar? Non, aquí non. Pois, se non é aquí, terá que ser noutra parte. E teño presa. No Faro, dentro dunha hora. No Faro. Ok. Ata logo.
Belinda. Non tardes, Fillo de puta. Papá, pero non podes deixalo así, tirado. Xa veremos se podo ou non. E se está tirado, que se erja, que é o que ten que facer. Pero el non é así, non é como a ti. Neso tes toda a razón. Pois entón non intentes que faga o que ti farías. Non é así, entende dunha vez. Entender entendo todo, Pauliña. Pero non me saca un peso máis, está claro. Comprensión toda. Cartos ningún. É punto. Pero precisa a túa axuda. O que precisa é unha lavasada. A culpa é miña por non darlle antes. Pero máis vale tarde que nunca. Pois eu penso que para traizoar un fillo, para deixalo tirado o mellor momento é nunca. Mira, Paula, non estou para filosofías, Así que, se mo permites, teño moito traballo. Cousa que Ladislao, non? É que? É o que non quere traballar. No almacén hai traballo de sobra. E que queres? Poñer a Ladislao a cargar material? Non, claro que non. Non vai a ser que se hernie. Ata logo, filla. Ata logo, pai. Entón quedades aquí ata que volva, non? Sí, muller, non te preocupes. Non debo preocuparme, non? Non teño por que preocuparme. Pois eso. Ata logo. Debe de ser cousa de biorrimos. Belinda está hoxe como a xuís onte, estresada. Por non falar da señora alcaldesa. Non te rías, que eu levo 2 semanas sin pejar ollo. Pois así mesmo, estresada. Pero tes razón, que o estrés non é cousa de rir. Mira, disculpa que me meta onde non me chaman. Pero a min pareceme que tiñas que tomar a vida con máis tranquilidade. Vou fixalo súper para sempre. E vía. E que vas facer co servicio ao público? Mais servicio público é o Consello. É que non atopo que me levo súper. Pois era cousa de mirar. Ai, sí, que fose tan doado. Levo 10 días intentando e nada. E tendo unha familia para que hai que buscar fora? De que falas? Pensei que tiñas unha sobrinha. Ana. Ana da radio. Ana Carneira. A criticona, a bichosa esa. Esa Ana. Debe de ser a mesma. Entón sí que ia estar estresada. Onte riuse de min todo o que quixo. Díxome que o posto que ofrecía no súper era como ao inferno. Parece mentira. Iso é o que eu digo. Parece mentira que non saiban o que é a vida, muller. Non, digo que parece mentira que unha muller da túa categoría, afeita como está a vender cousas, non saiba vender isto. O que? O posto do súper. Non é un traballo de caixeira, un posto aburrido e sen posibilidades de mellora. Ai, non. E logo que é, muller? Pois é un traballo creativo, un posto con posibilidades de promoción, un posto de responsabilidade. Ai, sí. Vendo así, ata lle gustar a miña sobrinha. Pois se ti o dis. Paréceche. Pode ser, pero hai no que vender. Ti non te acordas de como falabas na campaña electoral? Na campaña. Claro, pois por un estilo. Claro, xa entendo, non crees que mentí, Non. Quede claro, Pero ben entendo o que dis. Gracias, Pitos. Sí, Esteban, sí. Sei no perfectamente, sí. Non, o que pasa é que non me parece boa idea obrigar a declarar, polo menos agora. Non a vou presionar, é a miña amiga. O que estive pensando é que sería boa idea que lle ofrecerades protección. Ten medo e non quere saber nada do pasado. Ben, ti inténtao e chámame cando paidas, Ben, vale. Sí, estaría aquí todo o día. Ata logo, Esteban. Ata logo. Sí, adiante. Bos días. Hola, Elena, que tal? Podemos falar? Sí, claro. É que non sei se sabes que levo tempo intentando falar contigo. Pois non o sabía, sinto. É que ando a voltas con varias cousas que... En fin, ti xa sabes. Non o sei, pero se ti o dis... E que querías? Vaiche parecer unha parvada, pero... Sí, perdón, senta. Ben, estabas dicindo algo? Sí, vaiche parecer unha parvada, pero para min é importante. Mira, eu quería pedirche un favor. Perdón un momentiño, vale? Sí? Sí, Esteban, son eu, sí. Sí, claro que podemos falar, sí.
Un momentiño, Elena, importaríache esperarme no bar de petróleo? É que agora teño... Non, home, ti tranquilo. Eu espero, tranquiliño, Vaya, sinto, Sí, claro. Sí, Esteban, sí, estou contigo, sí. E logo non había outro sitio. Que queres de min? O primeiro, dicirche que segues tan guapa como a sempre. Eso xa o sei. E algo máis. Non queremos que fales coa policía. Xa sabes que eu nunca falo ca policía. Vai haber un suizo, Belinda. E non queremos que aparezas por ali. Entendes? Se te portas ben, quen sabe? O mellor tes un regaliño. Nunca tiveche moito gusto cos regalos. E non quero nada de vos. Pero nós sí que queremos algo de ti. E o primeiro é que deixes de falar con ese suizo. Co xuiz? Eu non lle dixen nada. Estás segura? El quería que testificase contra vos. Eu dixen que non o ia facer. Así que xa sabes, déxame en paz. Encantaríanos estar seguros deso. E para estalo, Que? mandaremosche un aviso. Un sinal. Que é un sinal? Atenta, Belinda. Se cadra, chega en barco. Como que en barco? Pero que estás pensando? Mira, eu fago o que queirades, pero a petróleo nada, ok? O que queirades. Claro. Claro que o farás. Pola conta que che ten. E, Belinda, lembra o aviso. Que? Pero non pode ser posible que esteas tan perdida, tía. É que non estou perdida, nena. Pois por non dicirche outra cousa. Pero ti crees que eu podo ser caixeira do teu súper? É que non é ser caixeira. Nena, é un posto creativo, con responsabilidade, con promoción, con... Non me rompa la cabeza, anda. Ese era o que merecías, que che deran forte no cochola, a ver se espertas dunha vez. Ai, son eu a que ten que espertar. Home, pois o mellor sí, Espera, porque isto xa casi parece un pesadelo. Ai, canto vicio hai neste mundo. Hola. Hola. Non chegou tarde, verdad? Non, chegas xusto a tempo para o derradeiro acto da comedia. Parva es. Parva de toda a vida, dos parvos de Portozás, non sabes? Maleducada. Que cruz, que cruz. Ti sempre lle falas así, alcaldes. Non, só cando estou aburrida. Que? Preparado para empezar? Ti dirás onde me poño. Pois son de sempre, aí, diante do micro. Vale, perfecto, onde me... Veña. Ei, Uiches, pero onde vas? O control que está acabando o disco. Vale. Veña. Eu vou ao control, quito o disco, douche paso e falas ao micro, vale? Veña. E lembra poñer os cascos. Os cascos. Atento, Brais. Ben, amigos, e agora quero presentarvos unha nova voz desta emisora. El é Brais, toda unha promesa da radiodifusión. Brais. Brais. Sí, aquí estamos, hola Portozás. Que tal estamos? Ben? Eu estou ben tamén, ben. Pois daquela imos por un disco que lle temos aí, un disco de... tanto ten, un disco, porque a radio é eso, músicas, sorpresas e intensidades. Aquí lle estamos para lles contar as grandes e pequenas historias de Portozás, porque isto é o furacán de Portozás, un poder tan bonito que mete medo. E falando de música, por certo, Ana, non lle tiñamos aí un disco preparado? Témolo, pois daquela, avante toda! Hola, Juan, quen che queda a ti? Ai, é que quero estar só así. Que tes, Lindy? Nada, xa cho dixen, nada. Si, xa me dixeches. Non sento de veces, pero que non cho podo creer, entendes? Que ti tes algo e tesmo que dixir. Está ben. Queres sabelo? Claro. Ven conmigo. Tens que perdoar, Elena, pero era unha chamada moi importante, sabes? É privada, supoño.
Para botarme así do despacho. Muller, non te botei, non? Home, botarme non. Ben, pero agora xa podemos falar. Que me querías? Pois, queres tomar algo? Non. Veña, dime o que me querías dicir. É que che vai parecer unha parvada, Vale, pero conta dunha vez. Que pasa, Petróleo? O peor que podía pasar, o peor. Mira, bichiño, pareceme moi triste a tua historia. Pero agora estaba eu falando co xuiz, entendes? Eu. Elena. Gracias, Suís. Pois é Belinda. Que lle pasa a Belinda? Que tiñámoslo todo decidido. Agora hai que esperar. E non podes esperar. Pois espera tamén a que eu fale con Carlos, non? Elena, por que non vas a barra? A por unha botella de Mencía. Vai a por unha botella de Mencía. Fai o Sí, favor, home. Leniña. Fai o favor. Eu serví los cabaleiros. A ver, que lle pasa a Belinda? Que lle pasa? Disco. Que decidíramos ter unha criatura, mira ti. Unha criatura, eu estaba feliz, e agora non. Agora que non pode ser, que non é o momento, bla, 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 papapim, papapum. Veña, home, pero a súa razón xa de ter, non? Xa verás como cambia de parecer. Sí, a topáchela. E tú será como unha parede. A ver esa botella, Elena. Mira ti. Hola, Paula. Que tal estás? Falaches con papá? Ben, E que che dixo? no, dixo que estou ben. Sí, falei con papá. E que che dixo de min? Pois a verdade é que o tes bastante mosqueado, Sí, non? Estou perdido, Paula. Estou fora de todo xa. Tampouco exaxeres. Vai haber que marchar, non queda outra. Xa o dixía o avó. Ou espertas ou emigras. Emigrar ti. Non digas parvadas. Sí, sabes por que dixo parvadas? Porque son parvo. Os parvos dicimos parvadas. E como eu son parvo, dixo parvada. Déxeme en paz, sí. Pero tamén me dixo outra cousa. Onde podía ir? Non dixo algo de Alemania? Estados Unidos dixo? E non calas. Non, díxome que igual podes traballar nalgo del. No almacén? Sí, algo así dixo. E dixo de que? De xerente ou de director comercial, marketing, algo? Home, non, o posto non o dixo, pero... Ti tampouco te fajas moitas ilusións. Falamos con ele, a ver... Ai, agora resulta que nos necesitan, vocation? Ai, moi ben. Tan feo, carai, toma, xa falo eu con el. Agora xa é cousa miña, ti deixame a min, vale? Pero... Non, te pero nada, xa é cousa miña, Paula, Ladislao, Que? É igual, leva a bandexa. Leva a ti, que eu teño un mundo de cousas que facer, vale? Vale, Pauliña, así se arreglan as cousas. É que non sei, Carlos, prácticamente estaba feito a idea de telo, de abrazalo, de falar con el, de... Eu que sei, de ir ao mar con el, mira... Oi, tendes ainda para moito. Dixo por aí tiña a vez pedida para falar con Carlos, Elena, por favor. Soy un anaco, muller. Elas son así, Elas son así. Transmisores de vida, pero co corazón de pedra. E un dalles todo canto leva dentro. E despois merda. Mira, despois tomades un café, sabedes que vos dixo que eu marcho. Mira, Carlos, xa falaremos un ano destes, Sí, cando queiras, Pois a mí non me parece tan mala idea, Non, é que máis que unha mala idea parece un chiste. Un chiste. Bueno, non sei se te dis. E logo ti que pensas? Que debo traballar no súper? Non dis que estou aburrido lá. O que? Isto? Non, quen pode dicir algo así? Pois logo aí terá a tua oportunidade, non ves? De converterme en tendeira. Pois gracias, Mangui, pero case que prefiro aburrirme. Pouquiña imaginación tes, miña filla. A imaginación é o único que me queda, tío. Pois logo xa está. Xa, eu teria claro, con tanta imaginación teria claro o que facer. Que? O que, mira, sería preciso algo, non? Pois eu pediría máis. Pero non cartos, entendes? Participación, responsabilidade, entendes? Non quedar na caixa, nin no congelador, nin en un sitio fixo. Entendes? Levar o marketing, a organización de vendas... É un súper, Mangui, de que falas? De eso, de que é un súper. Mira se non hai cosa que facer nun súper. Ti crees? Elo, mira, eu de ti diría a Celia. E mira, tía, quero falar contigo. Hola,
papá. Hola. Que? Traballando, A ti que che pasa? A mí nada, ó. Xa falei con Pablo, veches? Ah, con Paula, Algo me dixo dos plans que tiñas para min e tal. Os meus plans resúmense nun. Deixar de perder cartos. Aí estás ti, elo. Podía ser o lema da empresa, Pensa ben, papá. Industrias Couto. Non perder cartos é o noso conto, así con esa musica todo. Ti sí que tes conto. Cando empezo? Cando empezas a qué? A traballar. Non me digas que queres traballar no almacén. Empezando desde abaixo, eu de xerente, de director de marketing, do que dixas ti, Falta che unha para estas xentes. Vai está, ou de contable mesmo, papá. Que? Así que de xerente, Sí. Non me digas. A tu irmán non te explicou ben os meus plans, pero non te preocupes, que che vou a explicar eu agora mesmo, andando. Non che quedaría nada atrás, mí aquí nesta zona. Seguro. Xurucho pola República Dominicana. Eu non sei de que estás... Pregúntalle aí a Curiolo, ven. Eu non fui, a mí non me Pregúntalle a Curiolo, non, que hoxe Lindiña ten o día de policía de interrogatorio. Pregúntalle aí. É que quería saber, é que teño un mal presentimento, Mangui. Mira, non veríades nada extraño polo Porto? Sí, a Tarasido, a máis o Xan de Tinolo, o Rol da Marisqueira, o Pepe da Maruca. Algo raro, novo. Non hai alguén novo traballando no Porto? Non hai nada novo, Lindiña, non hai nada. Ah, non, o único novo que hai é o barco de Tóquenes, pero nada máis. Por qué? Por qué? Nada. Un presentimento. Olazo, vámonos. Vámonos que hai que ir. Eu teño que tirar, Lindiña. Veña, muller, non hai Espera nada. un momentico. Claro, sí que é a vosa teima que se me metió na cabeza. Veña, vai tirando ti. Vou coller a cinta eu xa. Colla a cinta, veña. Talazo. Estou un pouco pesada, xa o sei. Non. Pero prométeme que terás moito cuidado no barco. Lindiña, non imos ir ao mar, quedamos en terra. Imoslle mirar o arranque, o motor na máis. É igual, é que teño algo aquí. Non sei que me pasa. Prométeme. Lindiña, non pasa nada. Non sei que tes na cabeza. Tate tranquiliña. Veña. Pois se están caducadas, non as leves. E cando vais ter máis? Pois cando teña tempo para atender os viaxantes. Sempre que veñen estou no Consello. Se deixaras a política dunha vez... Dalle. Ala, hasta logo. Hasta logo. Hola, nena. Ves ver como traballan os capitalistas? Non, quería falar contigo. Mira, deixate de leres que non está o alcasén para jaitas, Hoxe teño moito que facer, este é un follón. Precisamente diso quería falar contigo. Pois a ver, ti dirás. Gustaríame traballar contigo, tía. Pero eu non quero ser a túa empregada. Pois logo non sei, como non me queiras comprar o súper. Non, quero que sexamos socias. Socias? Sí, non o 50%, claro, porque iso habería que falalo. Pero socias sí. Quero formar parte do negocio e facer o que ti dixeches. Queres levar ti o súper, non? Sí, quero levarle o súper, sí. A ver se estou entendendo ben. Chegas aquí sin nada. Despresa a miña oferta de traballo. Riste de min. E agora disme que queres quedar coa metade do súper se me dar un patacón a cambio, non é iso? Esquece, Ana. Non, esquezo. Pregunto se é iso. Si é iso, si é que... Que crees que eu non podo levar isto? Que isto non... Acepto. Que? Que acepto, que estou de acordo. Socia. Gracias, tía, non te vas a arrepentir. Xa sei que non, neniña. Ven aquí, anda. Ai, que guapes. Hola, Belinda. Podemos falar? Non. Non quero falar con vostede, señor juiz. Non teño nada que dicir. Mira, estive falando co fiscal que leva o caso. E díxome que poderían asegurar protección para ti e máis para Petróleo. Deixa Petróleo fora desto, ok? Non, xa está fora, Belinda. O único que che digo é que ti estarías protegida e que hai moitas mulleres que precisan da túa axuda. Creo que falei bastante claro. Non quero saber nada deste asunto. Enténdame. Pois non entendo. Sinto, Belinda, pero non o podo entender. Hola, Carlos. Hola. Belindiña, ponme un café, anda. Mira, é que teño un asunto moi importante para falar. Elena, perdoa. Non poderíamos falar noutro momento. É que agora estou un pouco... Ocupada. Vale. Belinda, non me poña o café. A me sentar mal. Adeus. Desde logo, hai xente ben pouco comprensiva, Pois non se contaxe, señor juiz. E enténdame a min. Non quero saber nada deste asunto. Nada. Está ben. Se iso é o que queres, por min, vale.
Se non che importan nada todas as mulleres que o poidan estar pasando moi mal, pois por min, de acordo, vale. Belinda, un accidente no porto. Que pasou, Cito? Petróleo. Oh, Marco. Ai, non, Diosito. Pasoulle algo, Petróleo. Claro que lle pasou, non ve? Déixanos en paz. El querendo que carrexase sacos, non? Para eso estudiei 5 anos en Santiago. 5. Vale, 9,5, que máis o meu favor. Toda a vida estudiando agora para carrexar sacos, sí, E por que non te dedicas a eso, a ser abogado? Porque para abogado non dou. Ou non o sabes, cando fui o de Baristo, que? Non é polo xuiz, ainda está el no cal... Chaman, vou abrir. Para abogado non sirvo, Paula. Que? Ai, hola. Como está, Fermiña? Ben. Que tal? Ai, que bonita. Gustan? Café, Elena, está quente. Sí, gracias. ¿Cómo te atopas? A ver, cuéntame. Bueno, podía estar mellor, pero levo ben. Lle fajas caso, está mal. Mal non, fatal. A xente ten a teima de dicir que está ben cando está mal. E eso está mal, entendes? Eu, por exemplo, podíache dicir que estou ben, pero non é certo, estou mal. É logo que tes. Ese é o problema, que non teño, entendes? Non teño. Dalle, que xa che dixen que fora un malentendido. Xa falaremos con papá, oh? Sí, xa. Pois eu estou de acordo con Ladislao, Eu tamén estou mal. E logo? E logo non me puxeron unha multa de 1 millón de pesetas. E iso por qué? Pois non o ides creer. Polo vertedoiro da trapa. O malo é que levo 2 días tratando de falar co xuiz, pero nada. Pois eu non sei se non estarás cometendo un erro, Elena? Home, claro. Tratar de falar polas boas con home é sempre cometer un erro, eso só sei eu. Non o dixo por eso, muller, é porque as multas por vertido ilegal de lixo tramitas o Consello por expediente administrativo e o xuiz non ten nada que ver, entendes? E ademais ese vertedoiro non... Metos en auga. Ese vertedoiro non estaba fechado xa. Home, non, fecheino eu. Acordas, Pauliña, cando foramos recoller todo? Oxe, iso é un xardín. E mira ti como non lo pagan. E de cando é o expediente, a multa, que cando é? Xa leva aí 7 meses. Pois daquela igual estás de sorte, Sí, home. Será para pagar o recargo. Non, é que o prazo máximo que tiñan para notificar a sanción era de 6 meses, Eso que quere dicir? Quere dicir que, segundo o artigo 42/2 da Lei de Réxime Xurídica da Administración Local, eso ten que estar caducado xa. Entón non teño que pagar nada? Muller, se quer estar máis segura, fai un escrito e presenta no Consello, e aí pagarás o que che cobra o abogado, nada máis. E logo, canto me vas cobrar por facerme o escrito? Quen eu? Home, claro. Ti és abogado, non? E acabasme de solucionar un problema que levaba eu con el unha semana adoecida. E máis, vouche dicir unha cousa. Dende agora, quero que ti seses o meu abogado. Que che parece? Mateo, claro, é que eu sou un abogado. Pois claro que é un abogado, parvo. Non, tiña o diante do nariz e non me... Claro que sou un abogado, Sou un abogado, non, Paula? Cando yo dije a papá, con permiso, Toma, para ti. Vouche facer un escrito que vai arder trolla. O primeiro que vou facer xa é denunciar o Consello por retardo. A min con que me quiten a multa, chéjame, Sí, claro, tens razón. Agora, o escrito fajocho de balde, faltaba máis. Vou alá que teño moito que facer. Ala, pasade ben, ta logo. Pero que lle pasa, Pois supoño que ten un bo día e non sabes como me alegro, Petróleo, por favor. Muller, escápalle o lume. Está ben. Estou ben, muller. Está ferido. Non, estou ben, mira, estou ben. Tudo ben. Que pasou? Quen o fixo? É unha maldición que teño eu, é a maldición. A maldición de petróleo. Foi un accidente, lindiña, tate tranquiliña. Por favor. Vai, este xa está. Co lume medio motor, por fora non máis, claro. Pero xa está apagado. Miña nai, quedamos en barco agora. Ai, perdoa, papi. Perdoa de que, lindiña? Foi un accidente, non máis. Entendes? Acabouse un accidente. Hoxe pásanos a nós, mañán pásalles a outros. Tate tranquiliño, veña. Tiramos nós para casa. Así. Estás ben? Quedas aquí botándolle un vistazo? Sí, quedo aquí xa. Arrancho isto limpo e xa... Paso despois polo petróleo, vai. E vos veña, que isto non é a tele, veña. Circulando de aquí. Non. Queres meu coche de fume? Sí. Que pasa, lindiña? Nada. Camisetas.
No súper non se venden camisetas, nena. No, se cadra ni sequera as vendo. Fainas un amigo meu de Santiago. Poderíamos dalas de regalo por certas compras ou algo así. E tamén poderíamos sortear libros ou discos. Libros? Libros. Tía, a xente que come é a mesma xente que lee. E tamén teño outras ideas. Prefiro que me vaya sorprendendo aos pouquiños, E agora marcho que teño moito que facer no Consello. Xa quedas ti aquí e atendes. Veña, vaite tranquila. Tranquilísima. Hola, Celia. Hola. Que boa idea tiveches. Cal? A de deixar a Ana no súper. Ben se ve que lle está dando outro aire a isto. E logo, o aire de antes afojaba ou que? Oh, muller, pero non ves. Agora tes tempo para o Consello e para esas cousiñas túas. Ala, ta logo. Ta logo. Esas cousiñas túas. Que dura é a política e que pouco recoñecida está. Hola, Portosás. Aquí Brais. Parece que o día vai acabar ben. Eso que hoxe houve un par de detalles que alteraron a tranquilidade da nosa vila. No porto, o barco do amigo Petróleo deunos un susto, pero a cousa non pasou de aí. Peor vai ser a que monte a compañeira Ana no súper. Pasen e vexan, porque isto é Portosás. E aí onde fui, onde lle espetei eu a lei toda, non? Rira, pimpa, pimpa. Sentime como a Spencer Tracy naquela película, como era aquela do... Me acordo... O Suís? Non me acordo. Non sei. O caso é que eu... Bimba, bimba. Ti... Imos ver unha cousa. Ti agora és abogado, non? Entón, antes que carallo eras, meu? Agora é cando vou ser abogado de verdade, entendes, Elso? Eso, de ser ou non ser, isto é filosofía, Tarasita, ti non cospes, ti sulfatas, entendes? Atende unha cousa. Ti non, Paco, ti. Faime caso, se lle poñemos unha demanda á constructora ou a quen arranxou o barco, sacamos os cartos, Celso? Xa, pero é que sei. Mellor olvidalo todo, che, aquilo non lle deas máis voltas. Alá ti, pero a lei non hai que despresala, Choriño, aquí. Estou mellor. É que leve un susto moi grande. Yo sei. É que non hai unha sonrisiña pa papi. Hola. Hola. Hoxe alegrome moito de que non fora nada eu do barco. No. Hola, Belinda. Vaya, nada, o que se di nada... Ardí medio motor... Eu que sei, o chope foi que non... Que nós non nos pasou nada. Ninguén de nós. Pois menos mal, non? Que che poño? Unha caña. Hola, Elena. Hola. Nada, viña a falar contigo. Comigo? Sí, sobre aquilo que querías comentarme. Sí, aquilo tan importante, sí. Xa é tarde. Como que xa é tarde? Pois sí, pasou o día, pasou a romería. Era importante para ti e para min. Bueno, para os dous. Pero nada, agora xa está. Pero como que xa está, muller? Non me vas contar logo? Pois non che vou contar. E non seas pesadiño, anda, non vou poder ler o periódico hoxe, xa vexo. Desde logo ten razón Petróleo, Que as mulleres non hai quen as entenda. Ven un aquí disposto a axudar e... Sí. Se ten problemas con Elena, fale comigo, eu son un abogado dela. Se o que quere pritear é quere pagar máis, xa sabe, aquí... En fin, todo é relativo, non? Está boa empanada de raio,